Antes de dar inicio ao pleno ordinario do mes de xullo, hai dúas solicitudes para intervir antes do pleno e vamos a seguir a orden para intervención, a orden de solicitud de entrada. A primeira entrada foi feita por Vicente Pérez en representación do Ateneo Corredero con Barro. Son 5 minutos de intervención sen réplica e cando queira. Podemos dar un micro, se quere, para falar. No, son dos cosas muy rápidas. Bueno, yo pedí intervenir el mes pasado, se me contestó que no podía, intervenir, no. Lógicamente hay un reglamento, yo tengo derecho a intervenir, pero en el reglamento dice que tengo que decir el motivo de la intervención, no puse ningún motivo, se me contestó, lo pedí esta vez y estoy aquí. Vale, luego quería hablar sobre todo de dos temas. Podía hablarlo directamente con el gobierno, que ya lo he hablado también, más o menos, pero también con la oposición para que lo sepáis. Nosotros somos un centro cultural, nos dedicamos simplemente eso a cultura, no queremos meternos ni en política, ni tenemos orientación, cada uno tiene la suya, y yo me siento representado y apoyado tanto por el gobierno actual como cuando estaba el gobierno anterior, con sus tiranteces, tanto con unos como con otros, pero bueno, cada uno hace su labor. Yo venía sobre todo por dos temas, que son referentes a culturas, que son cosas que nos hemos dado cuenta estos días. Uno es por el programa Máis Cultura, que es las actuaciones de los grupos, eso lo había antiguamente, se reguló estando el BNG y el PSOE en el gobierno, a través del programa Máis Cultura, y este gobierno básicamente lo siguió. Y es algo que me parece muy bien, pero yo por lo menos hemos detectado este último año, no sigue hasta ahora, un par de incidencias que pensemos que se debería modificar en algunos sentidos. Me refiero, en el programa Máis Cultura, normalmente, eso lo sabéis, siempre lo que más usa son los grupos de gaitas, para las verbenas, eventos, tal. Y hasta ahora no hemos pasado, no había pasado esto y se ha pasado este año. Los grupos de gaitas que hay aquí, sabéis que son Escuela de Música Tradicional y Grupo de Gaitas Vides Novas. ¿Cuál es el problema? Cuando hay actuaciones, sobre todo en invierno y durante la semana, este año tienen el problema de que tienen gente en la universidad y a mí me ha pasado de pedir, como solo se puede pedir de colectivos, a veces los vecinos te dicen, pues yo qué sé, para la fiesta de la renda, para la fiesta de tal, a ver si nos puede mandar un grupo de gaitas el concello, solicitar a través de la asociación. Problema, que hasta ahora no pasaba. Tienen gente estudiando, ninguno está disponible durante el invierno. Entonces, claro, al vecino del pueblo dices, ¿por qué una fiesta que es sábado sí, por una fiesta que es martes no? Entonces eso habría que buscar una solución. Me refiero, habría que modificarlo. Yo, por ejemplo, la solución que le comenté a ellos es, si hay una cantidad de dinero, 210 euros para actuación, si los dos grupos de apoyo certifican que no pueden actuar, que la asociación peticionaria o la fiesta tal tenga derecho a contratar a alguien de fuera con esos 210 euros. Me refiero, por eso, si no es un poco injusto para mi forma de pensar, que en función del día de la semana que te coincida la fiesta en invierno, unos tengan aportación municipal de grupos y otros no. Luego después, también creo que habría que modificar un poco las bases, en el sentido, por ejemplo, que lleva ya un año y pico que no está incluido, sé que están trabajando en ello, el grupo de teatro que hay en Pollo, no se puede pedir, porque no está en las bases, el teatro. Creo que es algo que habría que modificar para poder pedir la actuación, por ejemplo, nosotros en la Semana Cultural. Estará esa, sé que estabais en eso, pero hace un mes y pico no estaba. Y luego, aprovechando que se modifica eso, pues se podría coger y modificar para que, si hay grupos nuevos, que sea más rápido el proceso de entrar dentro del catálogo de grupos y estar disponibles para actuar. Porque con el teatro llevamos ya desde el año pasado, por lo menos, que está registrado y no estaba. Y luego después también otra cosa, como digo yo siempre, todos queremos derechos, pero también tenemos que tener alguna obligación. ¿Y a qué me refiero? Dos sentidos. A lo mejor ahí se enfadan un poco los grupos de gaitas, pero yo, igual que a la oposición y al gobierno, al anterior o tal, siempre digo lo que pienso, guste o no guste. Lógicamente, al haber este programa, los grupos de gaitas de apoyo tienen mucha actuación. ¿Por qué? Cualquiera que quiere pedir una actuación, pues pide al concello y sabe que para un evento siempre tiene unas gaitas, tal. Con lo cual,
Está bien porque se favorece a los grupos de apoyo, pero siempre son los mismos. Yo digo, claro, a lo mejor ellos también tienen que tener la obligación de por lo menos actuar, por ejemplo, en el patrón, una vez gratis para el concello, porque no sé a la idea a lo que me refiero, porque al final están actuando mucho más de lo que actuaran si no hubiera este programa. Pero bueno, y luego después, eso es simplemente un detalle. Lo que sí también digo obligaciones, porque sí que me parece algo que lo he visto en algunos eventos y no me parece muy justo. Pero vosotros sabéis que hacemos una semana cultural que son 10 días. Las bases de tal son que tienes derecho a 1 o 2 actuaciones por 2 días de actuación, por 2 días de evento, de 1 o 2 actuaciones. Más de 2 días, de 3 en adelante, tienes 4. Nosotros tenemos una semana cultural de 10 días, tenemos derecho a 4 actuaciones. Pero yo me he fijado este año que la picaresca, que todos tenemos picaresca, de actividades que son sábado y domingo, tengo 2 actuaciones, ¿qué hago? El viernes meto una batucada o meto unas gaitas, así me cuentan como 3 días y pido 4 al concello. Entonces yo pienso que habría que poner en la norma algo tipo que la actuación del día, que no sea solo la que viene por el concello, porque sé que algunos lo están haciendo para... Tengo eventos sábado y domingo, meto el viernes una actuación de gaitas, ya son 3 días, en vez de 2 grupos pido 4. Yo creo que son algunos cambios que deberíais hacer. Yo se lo propuse, se lo he comentado al gobierno, pero bueno, quiero que sepáis también la oposición, la idea que tenemos, por lo menos eso, ¿qué opináis? Y luego después otra cosa que sí que me parece injusta, y ya se lo he dicho al gobierno, yo he tenido mis discusiones con ellos, igual que las tuve con vosotros, es, por ejemplo, el programa este de actividades lúdicas. Yo siempre lo dije cuando se puso en marcha por el anterior gobierno, por Pepe Luis, nunca me gustó, y eso que un año fuimos la asociación que más recibimos, pero bueno, también fue después del COVID y que al final ya hacía. Y no me parece tal porque más que una subvención de actividades lúdicas, para mí siempre fue una subvención para festejos, para fiestas. Y parece que estamos entrando en una guerra, desde la Comisión de Rajón trae panoramas y la Comisión de Campelo trae tal. Para mí lo más justo, opinión personal y del centro, es el sistema que había antes. Fiesta patronal, un fijo, y el resto de fiestas otro fijo. Y después cada uno que traiga a quien quiera en función de lo que le dé el pueblo. Y le digo porque es injusto, porque a mí me ha pasado 2 detalles. Vosotros sabéis que nosotros como centro hacemos 2 actividades principales, Semana Cultural, que es la más grande, y Fiesta de los Mayos, que al final son unos 3.000 euros de gastos. Y cuando fue el COVID tuvimos dificultades, y si ahí tengo que agradecerle, ya se lo agradecí a aquella a Cultura que estaba Raquel, si no fuera por ella ese año no se podría haber hecho. Y yo me refiero, tal y como está y fue ideado, por mucho que me diga el gobierno anterior, en este caso Pepe Luis, que no, que era para mí estaba para festejos, es que en las solicitudes, tú si pides para 2 fiestas, yo qué sé, Fiesta del Carmen de Combarro y Fiesta de San Roque, tienes derecho a 2 solicitudes. Pero si pides, por ejemplo, Semana Cultural y Fiesta de San Roque, no puedes, solo puedes pedir para una. Porque está especificado en las bases que solo son para fiestas. O sea, yo, por ejemplo, si quiero pedir para la Semana Cultural y para los mayos, no puedo, solo puedo pedir para una. Algo que me parece injusto. Por eso yo ya se lo comenté al gobierno, a mí lo lógico sería que fuera como estaba antes, porque aparte hay otra cosa, que al valorar estas actividades, vale, tiene una serie de criterios, bases, está muy bien, y una de las bases es el presupuesto. Claro, cuanto más presupuesto tienes, pues tienes más puntos. Claro, yo si hago una semana cultural o otro que haga un ciclo de teatro, un ciclo de tal, no voy a poder compararme nunca el presupuesto de una verbena que te traiga la Panorama como dominicano. Por ahí estoy perdiendo. Pero bueno, no me importa. Porque después, por ejemplo, sí que había otras cosas que antes se puntuaban y que ahora, no sé si será por tema de los técnicos, funcionarios, no sé, que no se puntúa, que antes se tenía en cuenta, pues la antigüedad del evento, si había más satisfacciones en gallego o no, tal, una serie de cosas que no era justo, pero por lo menos mitigaba a los que no somos fiestas. Pero bueno, yo pienso, mi idea principal es que tenían que ser fiestas aparte y actividades tal, porque si no es injusto. Y luego es injusto también por el tema de financiación. Yo para una verbena pido por el pueblo. Yo si hago una semana cultural puedo pedir colaboraciones de locales, pero al pueblo no. O mismo yo que sé, la Armadiña no va a pedir por las casas a las puertas. Como digo, la Armadiña puedo decir cualquier otro evento. O sea, hay eventos que la financiación también tendría que tener en cuenta.
Vale. Sí, no, simplemente eso. Yo pienso, aquí para reducir eso, simplemente, nuestra opinión, que las fiestas tendrían que estar aparte y como estaban antes, o si queréis dejarlo junto, fiestas por un lado y actividades y eventos con otra línea de subvención distinta donde se tenga en cuenta otra serie de cosas, porque para mí no son equiparables para meterlas dentro de la misma línea de subvenciones. Vale, gracias. Gracias. La segunda. Eso ahí. Hay una solicitud realizada por Borja Burgos Agís. Y bueno, Tiempo. por 5 minutos. Boas tardes. Bueno, eu veño a falar do que sucedeu o sábado en Campelo. Vos poñer un poquinho en antecedentes. Nos o viernes a tarde e noite enterábamos que unhas persoas habían entrado nun piso da zona da Plaza da Granxa. Nese momento, pois, cos veciños que estaban bastante alarmados, non? Que sobre todo que xa eran unhas persoas que habían entrado o miércoles, pois nós o que lles dixemos é que se puseran en contacto coa asociación veciñal para poder tomar decisións e a ver como se podía actuar. Entonces, eu o sábado falei co presidente da asociación veciñal e díxome as medidas que se iban a tomar. Despois chamáronme para bueno, cando estaban ali protestando e intentando solucionar o problema, pois, bueno, presentámonos ali apoyándonos e tamén informándonos de como se chegou ata esa situación. Ao final entraron unhas persoas que o alcalde xa estabas dende o miércoles, xa tiñas coñecementos, xa sabías que persoas eran. Son unhas persoas que entraron pola forza, tiñan a toda a comunidade de veciños ameazada dende o miércoles. E despois enterámonos tamén que dende o Concello estiveronse dando, que xa temos fiscalizado dende Asuntos Sociais, unhas axudas para electrodomésticos, para muebles, que realmente creemos que debe haber un control nestas axudas para saber a quen se lles dá e, sobre todo, a persoas que non teñen un comportamento, a persoas que actúan desa maneira. Noso posicionamento é claro, se as persoas non poden percibir ninguna axuda se non respetan aos veciños nin a convivencia. Esperamos pola parte da concelleira que se tome nota nese asunto. Despois tamén quería falar da actuación da Policía Local. É dicir, os veciños cometeron un erro sen sabelo, vale, que nos informou outro día. É dicir, a primeira chamada que fixeron foi a Policía Local. Isto ven xa dende fai moito tempo. É dicir, chamaron a Policía Local e o miércoles non solucionaron o problema. Quero desde aquí dar as gracias ao sarxento da Garda Civil de Pontevedra, que cando nós falamos de profesionais, falamos dunha persoa que entraba a traballar ás 9 da noite e ás 6 ou 5:30, 5 da tarde, estaba aí para solucionar un problema cando podía estar coa súa familia. Eso cando nos referimos nós cando son profesionais. Cando un estaba coa súa familia e veu a solucionar un problema gravísimo, gravísimo. E, sin embargo, dende o mércores non temos noticias de ningún membro da xefatura. Aquí parece que os membros da xefatura veñen a estar de vacacións. Non sabemos nada. Quero tamén, que non se me esqueza, tamén agradecer aos 3 policías locais que actuaron igual que a Garda Civil, de a mesma maneira, perfectos. O que pasa que foron solos, non foron acompañados. Os Garda Civis estaban acompañados dun xefe que actuaron de forma profesional e evitaron un problema gravísimo. E nós levamos, non sei, a concelleira de Seguridade, o que ten pensado facer, pero nós levamos exixindo que ceses o xefe de policía.
É que, a que esperas? A que veñan máis problemas? Isto para nós é un problema grave desde a xefatura. Desde a xefatura non se actúa ben e ao final esas persoas quedaron na súa morada cando se pudo solucionar o miércoles. E creemos que a concelleira, a señora Mariché, ten o valor suficiente para cesalo. O que si vemos é que ti non tes o valor para cesalo. Creo que teves, que non cho falín no debate, pero creo que debes empezar a tomar ese tipo de medidas. Creo que hai que dar un cambio urxente ao que é a xefatura, sobre todo porque eu o domingo recibín ás 5:12, ten o señor secretario un requerimento, o 5:12 unha chamada dun policía local de Pollo ameazando como que nos iban a denunciar. É dicir, ao final, eu fun a apoiar os veciños de Campelo, ao final marchamos cun problema. Chámame un policía, unha chamada de 30 segundos, non sei nin o que van a denunciar, e sobre todo, o que si sei é que isto non saído desa persoa, que é o triste. Saludo cobarde que lle deu a orden. E quero saber quen foi o cobarde. Por iso quero este requerimento, señor secretario, que vamos a presentar mañán na denuncia que temos imposta, porque non só me pasa a mí, senón a máis membros da miña xunta directiva na Garda Civil. Quero a contestación de quen dou esa orde a ese policía para que me chamara por facer política. Nada máis, me gustaría, se pode un momentiño, José, un minuto, falar. No, 2 segundos. As intervencións, non pasa nada. No, pido permiso, senón non pasa nada. Pido permiso. No, eso non quero saber. Ven acompañándome a min. Como testigo que o día de o domingo estábamos nunha comida familiar e que sou un testigo conforme chamou o policía local e nese requiriron e foi Borja a policía local para saber quen eran eles para chamar ás 4:30, casi 5 da tarde, para facer unha chamada telefónica querendo acosar a nadie. Eso non é lógico, nin é que tomedes un pouco de medidas a ver por que se fan esas actuacións. Porque a nos dixeron que foron mandados. Xa sabemos máis ou menos quen, pero tomaron medidas, digo eu. Gracias. Bueno, pois nada, esperamos medidas e, sobre todo, que se tome medidas na xefatura, que para nós son os causantes deste problema, sobre todo que tome nota, porque vostede foi testigo como a min, da actuación dun profesional. Entonces, nós queremos mellorar eso, queremos ese tipo de profesionais na policía local. E sabemos que os hai. Podemos, entre todos, eu poño nomes para que vostede nombre, que é o único que pode nombrar, o xefe de policía. Eu poño nomes. Podedes os partidos políticos propoñer nombres para mellorar a policía. Moitas gracias. Nada, antes de dar inicio, simplemente en nome do Goberno, para nós, todos os profesionais que estaban nese servicio, os consideramos todos profesionais, independentemente ao corpo do que pertence. Vamos a dar inicio ao pleno ordinario do mes de xullo. Primeiro punto, a aprobación data anterior. Se me deixes un segundinho, sí. Hai das dúas actas, hai un erro na transcripción, hai referencia a data de xuño, a segunda é xullo, non é xullo, é 16 de xullo, é un extraordinario. Aí proxiremos a referencia a xuño por xullo. Vale. Algo de acta? Queda aprobada? Sí. O punto 2, dar conta do envío ao Ministerio da Información e Execución trimestral segundo trimestre 2024. Redacción de contas, sen máis. Ben. O punto 3, o 4 e o 5 son todos iguais, bonificacións. Non sei se o secretario nos permite votarlos todos en conxunto. Ou facedes unha intervención Non creo que normalmente non hai intervención. Pois entón recollo a aprobación se queres conxuntamente. Para que non haya problema. Sí. O punto 3, estamos todos de acordo de forma unánime da bonificación? Sí. O punto 4? Sí. E o punto 5? Vale. Para que non haya problemas e votamos. Vale. Sí. Vale. O punto 6, corrección de erro do Pexón en camiño Tarrío Samieira. Sí. Pero esta
Esta proposta si foi dictaminada favorablemente polos membros da comisión. Vale. Bueno, sí. Sí. Votamos, estamos, sí? Vale. Votos a favor? Tamén unanimidade, non? Sí. Vale. O punto 7, resolución recurso de reposición interposto contra o acordo de aprobación definitiva da modificación de relación de postos de traballo do cadro de persoal do Concello de Poio para o ano 2023. A proposta esta tamén foi dictaminada por comisión, constando a abstención. Sí. Sí. Sí, con esta proposta nos mantemos un pouco no que viñamos votando en anteriores plenos. Nos entendemos e parecenos, ademais, elemental que neste caso, calquer modificación da RPT, que é a ferramenta que regula os postos de traballo do Concello, ten que ir da man do consenso, ten que ir da man do diálogo. En este caso, pois todos sabemos que ese consenso non existiu, entonces, nos abogamos porque se dé ese consenso, que se abra diálogo cos sindicatos, cos representantes dos traballadores, porque se non hai consenso nas decisións, pois se convirten en imposicións. E iso precisamente é o que non defendemos dende o BNG. Entón, pois vamos a seguir mantendo o voto que mantivemos no anterior pleno, que neste caso, pois, absternos. Partido Socialista, alguna intervención? Sí, nos mantemos a abstención que vimos mantendo con este expediente. Sí, votación. Votos en contra, abstención, votos a favor. Vale. Vale. O punto 8 é unha moción do Partido Socialista en relación á suba do canon que o Concello de Poio abona a Sogama pola xestión dos seus residuos. A proposta sí foi dictaminada pola Comisión de Urbanismo, pero foi dictaminada cos votos a favor dos concelleiros, tamén constando a abstención. Ten a palabra o portavoz do Partido Socialista. Sí, presentamos unha moción con respecto á subida do canon que cobra Sogama pola xestión dos residuos. No último pleno viñera a aprobación o cálculo da fórmula de xestión coa empresa adjudicataria do noso Concello, e para calcular a fórmula pois non tiñamos o canon de xestión, porque neste ano Sogama non había remitido facturas, e xa por aquela data decíamos que nos temíamos que éramos mal pensados e nos temíamos nunha subida. E, efectivamente, o día seguinte se confirma que hai unha subida do canon, unha subida importantísima que, sen dúbida, complica as economías municipais. Sogama é unha empresa pública compartida con unha empresa privada eléctrica, e creemos que esta decisión de incrementar o precio de Sogama estúvose retrasando polas contiendas electorais, e unha vez que se acaban as épocas electorais, unha vez máis, o Partido Popular sube o que non deixa de ser tamén un imposto á veciñanza. Unha subida importantísima que pasa a ser 66 euros por tonelada máis IVA, e no 25 78 euros por tonelada e máis IVA. Son un incremento de 12 euros, que é unha absoluta barbaridade. Isto se debe por varias cuestións. Unha, porque é unha empresa que planifica a xestión dos residuos mediante incineración. O 60% da xestión do residuo que fai o fai incinerando, o 21% o fai deixando en vertedoiro, e o resto é reciclaxe. Estamos a falar dun sistema obsoleto que está penalizado pola propia Unión Europea, e que supón que os incrementos ano a ano do custe deste servizo. Outra novedade que nos enteramos tamén é que a bonificación que permitía durante dous anos neste municipio e reducir a factura do lixo
a través da reducción das toneladas que se remitían a Sogama. Sogama había aprobado unha bonificación, aqueles concellos que conseguían reducir a cantidade de residuos pois iban a ter esa bonificación e había que repercutila nos recibos, como así se fixo neste municipio durante 2 anos. Eso se debe tamén a políticas que priorizan a compostaxe, priorizan a xestión sostible dos residuos e que evitan precisamente este modelo que practica a Xunta de incineración. Teño dificultade con esa palabra, non sei, é curioso. Bueno, en calquer caso, reclamamos a Xunta de Galicia, reclamamos a Sogama, manter o canon actual imposto aos concellos galegos adscritos a Sogama, de 66 euros por tonelada de residuos domésticos gestionada, máis o incremento do IBE. E manter tamén a actual bonificación, que está no 15%, esta bonificación se mudou, antes se repercutía no recibo, agora este 15% pasa a ser para implantar o contentor marrón, que logo falaremos diso, o que permitía un canon bonificado do 56,10 euros, é dicir, unha subida importantísima. Tamén propoñemos a Xunta axudar económicamente os concellos para a implantación de medidas que contribúan á reciclaxe dos biorresiduos, na medida en que boa parte dos pequenos concellos non dispoñen dos recursos para a implantación do colector marrón e, por tanto, quedan fora da bonificación do 15%, no canon de Sogama queremos que é un atropelo. Implantar medidas urxentes cara a modificar a actual política de xestión de residuos, primando a reducción e a reciclaxe fronte á política actual obsoleta de incineración e depósitos en vertedoiro, e ampliar as plantas de biorresiduos existentes, tal e como se comprometeu a Xunta, como estaba previsto no Plan de Xestión de Residuos Urbanos 2016-2022, para favorecer a xestión de proximidade, porque outro dos grandes problemas que ten a xestión de Sogama que hai que levar os residuos a Cerceda, co que implica de transporte con camións que teñen un custo enerxético enorme, porque son camións que están deseñados con sistemas hidráulicos para para comprimir o residuo e demais, co cual o coste de transporte é absolutamente brutal. Por lo tanto, reclamamos a Xunta un sistema moderno, un sistema sostible e un sistema que non penalice aos concellos e que non repercuta nos concellos os seus problemas na xestión dos residuos. Gracias. Sí, dende o BNG, xa o manifestamos na Comisión de Facenda, de Urbanismo, neste caso, e, vimos a manifestar o noso apoio á moción. Entendemos que non podemos estar de acordo con esta decisión que vai a tomar a Xunta, porque vai a supoñer un sablazo importante para o peto dos veciños de Poio. En particular, vai a supoñer tamén, como ben digo, unha subida da factura, co cal o alcalde xa non vai a poder ter esa promesa que vostede falaba de que iba a baixar a viñeta. Ahora non solamente vai a ser así, a viñeta, que iba a baixar vostede o recibo do lixo. Neste caso, pois, xa lle podemos anunciar aos veciños que, debido a todos estes impostos indirectos que agardo que hoxe o Partido Popular vote rotundamente en contra de esta subida para o recibo do lixo, pois é unha promesa incumprida xa do señor alcalde. Dito isto, entendemos que non podemos estar de acordo, primeiro porque pon de manifesto a mala xestión de Sogama, pon de manifesto, e creo que o decía tamén o compañeiro Gregorio, que evidentemente siguen tendo unha maneira de funcionar e unha xestión obsoleta, que non responde aos criterios que marca a Unión Europea en cuestións que teñen que ver co medio ambiente. Se pode decir que non ten unha xestión ecolóxica, o cal deixa bastante que desexar. Nós temos claro que o modelo tiña que ser outro, non pode ser un modelo centralista que este supoñendo os custos que está supoñendo. Decir tamén que a nivel do Estado español, Galiza é unha das peores comunidades autónomas, a segunda a cola en ter esta xestión
da maneira que se está levando centralizada, con maior custo, e isto que vai a supoñer? Isto vai a supoñer que teñamos que pagar os veciños de Poio a mala xestión realizada, neste caso, por Sogama. Entón, nos estamos totalmente en contra. Entendemos tamén que é unha decisión arbitraria, porque non vai afectar a todos os concellos por igual. É unha decisión tamén que non se asenta nunha base de dubidosa legalidade, podemos decir, porque non explica que modificación se vai a facer para levar a cabo, deixa os concellos en pleno exercicio do 2024 a expensas de si van a ter que facer unha modificación, neste caso, do imposto orzamentaria para poder levar a cabo esta ordenanza, o sea, unha modificación da ordenanza fiscal. Creo que son moitos os motivos. Na miña segunda intervención pois seguiré enumerando, polo cal hai un de peso, creo que suficiente para que apoyemos esta moción presentada neste caso polo Partido Socialista, que vai a supoñer unha subida do recibo aos veciños de Poio. Entonces, entendemos que temos que estar totalmente en contra diso. Temos que defender que non se leva a cabo, que non teñamos esa subida no recibo e que unha mala xestión non repercuta no aumento, porque xa bastante son os gastos que teñen as familias deste concello, en xeral as galegas, como para ter que seguir incrementando máis gastos. Rematou? Sí. Boa tarde a todos e a todas. Despois de revisar esta moción que presentou o Grupo Socialista, unha moción xenérica, por certo, que é a mesma que presentou en Poio, que se presentou en Vigo, unha mesma na Deputación, pois, vendo para contestar a moción, repasei algúns dos debates que temos neste plenario, como os anteriores portavoces, tanto socialistas como do BNG, lles encantaba dicir que nós, o Partido Popular, viña aquí a enredar. Eso é o que decían unha e outra vez, non? Eu me pregunto, como lle podemos chamar a esta moción que minte, embarulla, desde a primeira frase da exposición de motivos ata a última palabra dos acordos? Como podemos decir? Como lle podemos decir? Pois que enredan. O mesmiño que decían vostedes. E por qué? Para que enredan? Pois a verdade é que o de sempre nestes últimos anos do PSOE galego, particularmente neste caso no PSOE de Poio, para salvarlle a cara a Pedro Sánchez. Ante outro exemplo, de mala xestión e desigualdade que perxudica especialmente a Galicia. É verdade que todo apuntaba que íamos perder unha bonificación no canon que este concello de casi 300 pagan a Sogama pola xestión dos residuos, pero é fundamental que quede claro que será por culpa do afán recaudatorio e da mala xestión e das hipotecas de Pedro Sánchez. E por iso non podemos apoiar a unha moción que intenta desviar a atención de forma trampulleira. Vamos a explicarlo. Porque entre o ano 2019 e o 2022, e gracias á xestión de Sogama, os concellos podemos acollernos a unha bonificación do 10% sobre o canon que se aplica pola xestión dos residuos domésticos, e que en 2023 foi do 15% supeditado á implantación do contedor marrón e a compostaxe. Esta bonificación supuxo un aforro de 20 millóns de euros para os concellos e, por tanto, para os veciños, xa que dos requisitos era trasladar esta rebaixa aos veciños, insisto, gracias á xestión de Sogama, ou que é o mesmo do goberno galego. Unha xestión que tamén permitiu facer investimentos de 100 millóns de euros para mellorar a xestión dos residuos, e que en 10 anos permitiu baixar o propio canon nun 12%, de casi 75 euros tonelada a 66 euros tonelada, mentres que o IPC subía un 21%.
Pois ben, en isto, Pedro Sánchez aparece cun novo imposto. Elimina así as retribucións, a recuperación do imposto eléctrico que supuxeron un impacto para a xestión dos residuos de Galicia de máis de 20 millóns de euros no ano 2023. Como sempre, Sánchez pois escude en que lle obligan de Europa. En Europa, polo contedor marrón. Pero iso é mentira, porque máis da metade dos estados da Unión Europea non implantaron estes impostos e pediron unha moratoria. E a Xunta pediu ao Estado que aplicase esta moratoria, pero non quixo. Para que? Para recaudar. E nin sequera para recaudar para mellorar os servizos aos galegos. Todo o contrario. Para Sánchez, todo é pouco para beneficiar aos que el quere, a algúns. Por exemplo, hoxe temos na prensa, verdad, os nacionalistas cataláns. Comprobámoslo hoxe mesmo. Isto supón, estes impostos, este beneficio aos cataláns vai supoñer un 20% menos de recursos aos galegos. Señoras e señores, non se esquezan desto, que é moi importante, é noticia no día de hoxe. Por iso, e por decisión de Sánchez, o custo por tonelada de xestión de Sogama subiu 39 euros por tonelada. E para minimizar o impacto desta mala xestión de Sánchez nos concellos e nos veciños, propúxose subir o canon. Pero finalmente, grazas a unha aportación extra da Xunta anunciada no día de onte, ao Fondo Galego de Cooperación Local, o canon vai seguir sendo de 66 euros tonelada. Lamentablemente, non se pode facer o mesmo coa bonificación, pero que llevamos a facer? Porque vostedes, o goberno de Pedro Sánchez é o que teñen que defender. O que todas as mentiras que levan as súas mocións e as súas malas decisións de Sánchez non poden ocultar o bo funcionamento do modelo galego de xestión de residuos, tanto no que se refire á xestión como ao custo. O modelo Sogama, en relación ao que decía a voceira do BNG, é con diferencia o máis barato dos que existen en Galicia, con 66 euros tonelada frente aos 120 euros de Nostián promovido polo Partido Socialista, ou os 150 euros da Mancomunidade de Barbanza. E sen falar do resto do Estado, porque hai máis exemplos: Guipúzcoa 214 euros, Baleares 115, Cataluña 112, bueno, etcétera, etcétera. En definitiva, os modelos equivalentes a Sogama custan moito máis aos concellos e aos veciños, máis do doble ou do triple que en Sogama. Vostedes na moción falan de modelo obsoleto e estoulles demostrando que isto non é así, cando realmente Sogama, o modelo que está implantado en Galicia, é máis eficaz ambientalmente que os demais modelos a nivel nacional. E, desde logo, remato, alcalde, e donde logo que os modelos socialistas ou nacionalistas en Galicia e no resto de España. É o que ten que quedar claro, tanto neste pleno como os veciños. Aquí o problema non é Sogama, o problema é Sánchez e os galegos, que facía alusións o portavoz socialista das eleccións. Os galegos teñeno ben claro, porque mentre a xestión ambiental da Xunta recibiu o respaldo moi mayoritario hai apenas 5 meses, onde máis da metade dos veciños de Poio apoiaron o modelo ambiental de Galicia, e cada vez que lles preguntan, quero que se lembre, rexeitan sempre a mala xestión do PSOE e de Pedro Sánchez. Gracias. Moi ben, ten a palabra o portavoz do Partido Socialista. Hai que ter pouca vergoña para que suban o canon e a culpa sexa de Pedro Sánchez. É verdadeiramente lamentable. Mira, vou a ler unha carta que remite un tal Javier Domínguez Lino, que seguro que coñecen, remitiu a todos os concellos o día 23/7/2004. Con objeto do apartado 3 da disposición adicional 21ª, tal, en garantía de sostenibilidade económica para a xestión institucional dos residuos domésticos en Galicia, procedeuse á revisión da cuantía do canon unitario por tratamento de residuos para o ano 2024, motivada polas circunstancias extraordinarias, tal. Este é o que puxo o señor Moldes aquí, Javier Domínguez Lino. Manda unha carta comunicando a subida do canon, en cambio os mentirosos somos nós, e a culpa é de Pedro Sánchez. É dicir, vostedes suben o canon e a culpa é de Pedro Sánchez. Logo resulta que onte sacan que non lle vai ao final non vai a subir porque o sacan do Fondo de Cooperación. O Fondo de Cooperación é un fondo destinado aos concellos. Por lo tanto, en vez de pagarlo, yo sustraen, pero o conto é o mismo, é dicir, os veciños o pagan igual.
porque en vez de recibilo se nos sustrae do Fondo de Cooperación. Toman a xente por idiota, hai que ter pouca vergoña. Suben a tonelada 12 euros, baixan a bonificación do 15% que fomenta precisamente políticas ecolóxicas, a xestión eficiente dos recursos, porque a basura en gran parte do mundo é un recurso, aquí se utiliza para queimar, como facían vostedes na seca, hai anos cando gobernaban, porque teñen esa política de queimar a basura, cousa increíble, é un sistema obsoleto e vergoñento, con plantas centralizadas a centos de kilómetros que obligan a un consumo enerxético brutal e a un custe adicional do servizo de recollida brutal, pero a culpa é de Sánchez. Vostede sigue coa súa matraca que a culpa é de Sánchez. Evidentemente, Europa penaliza as políticas obsoletas, que se fundamentan en queimar a basura. O que pretenden é que se xestione a basura. Precisamente neste municipio, vostedes, que tiñan unha política este municipio de xestión eficiente, con composteiros comunitarios, composteiros individuais, que permitiu reducir as toneladas que se remitían a Sogama precisamente, que permitiu baixar o recibo durante 2 anos, vostedes eso o teñen abandonado, con queixas continuas de veciñanza, porque os composteiros non funcionan como funcionaban antes, non hai o acompañamento que había antes, non hai o asesoramento que había antes, porque vostedes priman outro tipo de políticas basadas en queimar a basura. Aquí en Pollo sabemos ben, porque durante moitos anos a basura se queimaba na seca. O que non se pode é, vostedes suben o imposto, vostedes incrementan o custo dun servicio e a culpa é de Pedro Sánchez. O que recauda é que toman aos veciños por idiotas. É verdadeiramente surrealista. Deberían ter un modelo de proximidade, donde as plantas estuveran cerca dos concellos, en vez de facer grandes plantas máis pequenas e máis cerca, para que o transporte non tuvera o custo que ten. Sistemas como teñen en todos os lados de España e como teñen en todos os lados de Europa, que non sean penalizados por ser obsoleto, de reciclaxe, de xestión eficiente dos recursos, de implantación do contentor marrón que permite a recollida de orgánicos, os composteiros individuais e comunitarios que permiten reducir as toneladas que se mandan a Sogama, poñan unha maestra composteira que promocione e que faga que efectivamente funcionen os composteiros comunitarios, que é o que permite, como se ten demostrado neste municipio, reducir as toneladas que van a Sogama. Por lo tanto, deixen de tomar a xente por idiota, non suban os impostos, non nos conten a milonga de que non vai ter custe porque os sacan de cooperación, sacan o Concello por outro lado, pero sale da mesma hucha. Ao final o pagan os concellos. Por lo tanto, é unha absoluta burla. E logo, algo que estaba ben, que se villa reclamando durante anos e ao final o implantaron, que bonificar a aqueles concellos que xestionan ben e que son capaces de reducir as toneladas de basura que levan a Sogama, o eliminan. Ese aliciente que consiste precisamente en aforrar, en reducir o recibo, en reducir a cantidad de residuos, en facer que os residuos orgánicos se xestionen no propio municipio, evitando ese traslado de decenas e decenas de kilómetros en vehículos con un consumo brutal. Sí. Pois é o que digo, é dicir, toman a xente por idiota e resulta que a culpa de que vostedes suban ao canon é de Pedro Sánchez. Fantástico. Sí, ten a palabra. Sí, eu quería reafirmarme no que moitas veces digo aquí, que efectivamente teñen unha política de enredar, e sigo mantendo. E o mellor igual vostede non sabe por que digo que teñen unha política de enredar, porque digo unha cousa e fan outra. Eso precisamente é a política que se gastan vostedes. E un exemplo, bueno, un exemplo tamén pode ser esta decisión. E mire, vostede ademais, últimamente nos plenos sempre está falando dos cataláns. A min os cataláns non me importa, importan os galegos, e importame o que lle pase aos veciños de Pollo. E o mellor, o Partido Popular, se en lugar de preocuparse tanto polo que lle pasa aos cataláns, se preocupara máis por o que lle pasa aos galegos, pois seguramente que nos iría mellor aos galegos aquí. O que pasa que vostedes están máis preocupados
do que piden os cataláns, do que piden os vascos, en lugar de estar preocupados de pedir para os galegos. Iso é precisamente o que falta, o que lle falta ao goberno galego. Menos falar de Sánchez, menos falar dos cataláns e falar dos problemas reais que temos os galegos. Isto vai a ser un problema a hora de pagar a factura do lixo? Mire, o decía Gregorio, falaba do fondo de cooperación, van a ser cartos que se quiten dese fondo. Evidentemente, se se quitan, van a afectar, porque hai unha serie de impostos indirectos que van a afectar a factura do lixo. Ben, o que non podo entender eu, vostedes que fan bandeira de que non se poden subir os impostos, fixeron bandeira na oposición de que como íbamos a subir impostos, de que vostedes viñan aquí e que iban a baixar o IBI, creo que nos 3 primeiros meses ainda estamos agardando, e como esa podemos decir unha serie de promesas que fixeron, e moitas viñan precisamente con decisións que tiñan que ver coa economía. Entonces, o que non podo entender é que algo que vai afectar a economía do Concello, que vostedes neste momento gobernan, que vai afectar aos veciños, que vostedes estén a favor polo mero feito de que na Xunta está o Partido Popular. Vostedes deberían de facer bandeira e decir non, inda que este o Partido Popular, isto vai afectar os veciños de Pollo, e como nós estamos aquí para defender os intereses dos veciños de Pollo, para ser coherentes e non enredar, imos votar a favor de esta moción e deixarnos de rollos que si Sánchez, que si los catalanes, que non nos importa, que o que nos importa é o que lle pasa aos galegos e o que lle pasa aos veciños de Pollo. Preocúpese máis por iso e menos por cousas que non nos están repercutindo aquí. E despois, outra cuestión, vostede di que isto é provocado por decisións que se toman no Estado. Hai unha competencia que pode pedir a Xunta de Galiza que é pedir a competencia da xestión dese imposto, porque non o fai. Así xa ten esa competencia económica, pode xestionar o imposto e xa non lle ten que estar botando a culpa a nadie. Iso estaría moi ben para poder xestionarnos tamén pois a nosa economía fiscal e poder xestionar a maiores tamén os nosos recursos. Dito isto, espero que na votación o Partido Popular reflexione e vote a favor desta moción e sexan coherente precisamente co que veñen predicando durante todos estes anos. Sí. Moi ben. Grazas. Digo eu, a vostede non lle importa que Galicia reciba 2.000 millóns de euros menos por culpa de Cataluña? Non lle importa? No, de Pedro Sánchez. Claro, da concesión de Pedro Sánchez a Cataluña. É que por eso nos importan os temas. No, eso é unha realidade. É o 20% menos de ingresos que vai a recibir a nosa comunidade por esta concesión do presidente Pedro Sánchez a Cataluña. Ni máis ni menos. O 20% menos de ingresos vai a ter a nosa comunidade. Se a vostede non lle parece importante, a nós dígolle que sí. Verá, dígolle unha cousa. Di vostede, non podían vostedes facer esa proposta para xestionar dende a comunidade galega pois este tema do... Verá, sabe que acontece? É que todavía o presidente de todas as galegas e os galegos non lle pudo trasladar as necesidades da nosa comunidade a Pedro Sánchez, porque non se dignou a recibilo. Entende? Entonces, como podemos trasladar as necesidades dos galegos? Pois é que non nos recibe, esa é a realidade. Sí, eu entendo que non lles guste, pero insisto, o canon non se incrementa. O canon vai a continuar en 66 euros por tonelada. A partida de 12,1 millóns de euros que se incrementa no Fondo de Cooperación Local, incrementase. Non se rebaixa noutras partidas, non, incrementase no Fondo de Cooperación. Eso é importante. Eu sinto porque, claro, obviamente o señor Agís vi aquí a oportunidade, pero é que foron vostedes, señor Agís, os que deixaron a maior débeda de Pollo e da provincia de Pontevedra. Sí.
Sí, non miren para outro lado. Máis de 8 millóns de euros de débedas cos bancos, máis de 1 millón de euros de débedas cos autónomos, as empresas, a través de facturas impagadas. Deixanos tamén algúns dos impostos máis elevados de toda Galicia, incluindo o precio máis alto da recollida do lixo de Galicia. Esta é a súa herdanza, señoras e señores do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista. Pufos, débedas e mala xestión, por moito que lle pese o señor Gis. E tamén é o motivo principal polo que os veciños lle retiraron a confianza e decidiron, hai pouco máis dun ano, que Poio tivese un goberno para todos e lle dou a maioría absoluta a este alcalde Ángel Montes, co que vamos a seguir traballando por todos e por todas as veciñas de Poio. Gracias. Ten a palabra o portavoz para pechar do Partido Socialista. Señora Rocío, se lle poñen a máquina da verdad, reventa. Explota a máquina. Non lle di a verdad nin ao médico. É que é acojonante. Dice que o presidente non recibe a rueda. O presidente tuvo 27 conferencias de presidentes coas comunidades autónomas, con todas. Rajoy tuvo 2 en todo o seu tramo. Quer decir, non para decir tonterías, é dicir, se suben o canon, 12 euros o canon, eliminan a reducción, a bonificación que incentivaba precisamente políticas intelixentes na xestión de residuos, e vostede, a culpa é dos cataláns e a culpa é de Pedro Sánchez. O Pedro Sánchez que lle acaba de mandar para aquí 820.000 euros. Recibe pollo do Estado 4,5 millóns. Recibe pollo da Xunta de Galicia 1,5 millón do Fondo de Cooperación, o Fondo do Estado 4,5 millóns, Fondo da Xunta 1,5 millón. E ainda ten o malvado Sánchez, ainda ten a cara de falar. Di que conta coa confianza, a ver canto lle dura, por certo, a confianza, porque a veciñanza está bastante queimada coa súa forma de xestionar e a forma de xestionar deste goberno, pero a confianza se demostra gobernando, non botándolle a culpa a terceiros. Vostedes o único que fan é botar balóns fora. Non asumen a súa responsabilidade e non se enteraron todavía que están no goberno. Todavía non se enteraron. Por lo tanto, resumindo, exiximos a Xunta de Galicia a reducción do canon de Sogama, a eliminación deste sablazo, que fagan políticas ecolóxicas, non basadas en queimar basura, como facían vostedes hai 20 e tantos anos na seca. Priorizar a reducción de residuos, fomentar a reducción de residuos. A nivel de pollo, que decía que era xenérica, lea, porque se lea a moción verá que non é xenérica. A nivel de pollo é fundamental promocionar os composteiros comunitarios, ampliálos, e tamén xestionar os composteiros individuais, que hai centos de composteiros esperdigados por todo o pollo e que unha mestra composteira axudaba a utilizalos. Por lo tanto, aplique políticas sostibles e de reciclaxe eficiente. Votos a favor? Votos en contra? Ben, eu simplemente quería facer unha reflexión de algunha das cousas que xeron aquí. En primer lugar, señor Gregorio, era bo que preguntase, porque volvo a mostrar que non coñece pollo, donde se queimaba no seu momento non era na seca. Pode preguntar que era noutro lugar. Non, que eu non o vía. Bueno, pero volvo a decir, eso non se queimaba na seca, se queimaba no... No, se rellenaba. O queimador era... Pero o queimador sabes onde era? Que era no alto do Monte de Combar. Perfecto. E o fume que era? Ben, dito isto, dúas cousas. A primeira é cando existe, en este caso, Sogama, é voluntario acollerse a Sogama. Logo, aquí se está dando leccións de todo tipo, de modelos, de sistemas, pero eu vexo que hai concellos onde o goberno BNG que a alternativa non debe ser fácil para a basura que seramos os seres humanos e os concellos, porque se acollen a Sogama. Eu non vin a ningún concello, e témonos moi preto aquí, que puxera un modelo alternativo de Sogama. Só deixo esa reflexión. Acollerse a Sogama é voluntario. Esas clases que nos queren dar nacionalistas, socialistas e demais, pois resulta que se acollen a Sogama, non son capaces de instaurar un modelo alternativo. Por outro lado, señor Gregorio,
É que eu creo que a veces as buscan. Mire, nos di vostede aquí que en Pollo o Partido Popular da política de queimar, que temos non sei que composteiros que funcionan ben, mal. Vostede sabe cal é o único concello de Galicia que non ten un só composteiro comunitario? Sabe cal é? E por quen está gobernado? Que sabe cal é? O único concello que non se acolleu o plan Revitaliza sendo a teniente alcaldesa presidenta da Diputación foi o Concello de Vigo. E ven vostede aquí a decir que o modelo de queima é o modelo do Partido Popular. E cal é o modelo do Concello de Vigo? Porque non ten un só composteiro. Nin un só. Dalle a vostedes 1000 votos. Vale, non me interrumpa. Logo, eso é, cando vimos aquí... lamentable non, é unha realidad. No Concello de Vigo, modelo Partido Socialista, o maior concello que teñen en toda Galicia, que nos podían ilustrar cal é o modelo alternativo da Xunta ou de queimar do PP, non ten nin un só composteiro en Vigo, nin un só. Logo, que nos veñen a dar leccións se vostedes onde gobernan se acollen a Sogama porque, por desgracia, ao mellor é complexo, pero é o único que hai. Logo, que nos ven a decir vostede que ses un pouco respetuoso, é a terceira vez que acojonante, está nun pleno. Intente guardar o decoro. Logo, cando nos di que é o DN do Partido Popular o de queimar, que fai Vigo? Que fai Vigo? Non ten ni un só composteiro. E despois, simplemente unha cousa, señora Marga Caldas. A mí non me importa o que suceda en Cataluña. Non me importa nada. Pero sí que me importa, e vou dicir unha cousa, unha reflexión. Lle podo asegurar que van a perder máis os veciños de Pollo co acordo de Pedro Sánchez con Cataluña para manterse no goberno que, en este caso, que co acordo de Sogama. Vale? Moi ben. Seguimos. Seguinte punto. Son os urxentes, algunha moción? Sí. Mocións urxentes. Conta do estado de execución dos acordos e tamén dase conta dos decretos. Ben. Algunha cuestión? Pois pasamos a robos e preguntas. Robos e preguntas. Unha pregunta para o concelleiro de Medio Ambiente. Bueno, fai un mes falábamos aquí dunha denuncia pública de bigotes felinos. Eu pregunteille cantas castracións levaba feita o Concello este ano. Vostede díxome 60. 60, dixo vostede. E podía haber dito 120, porque... Non, pregunteille este ano, estou falando, déixeme falar. 60, dixo vostede. Preguntamos por escrito. E di a interventora que non existe unha soa factura en 2024 de castracións. Entón, mentiume a min e mentiulle os veciños de Pollo vostede aquí. Non mentiu. Non, terminache. Sí. Bueno, pois non che mentín nada. As facturas incluso se poden dar, que están as facturas pedidas ao veterinario da Caíra. Atendimos a esa cantidad de gatos, máis ou menos, 50, 60 gatos, sí. Pero se me acaba de decir que era do ano anterior. O do ano anterior tamén. O ano anterior, no ano 2023, por aí se atenderon por aí outros 50 ou 60. Pero eu preguntei o 2024, vostede dixo que eran 60. Non sei se dicen 60 ou 50, creo que foron 50, non o sei seguro. Pero bueno, pois esos son os que estaban castrados e hai facturas deso. Que non hai facturas. A interventora non hai facturas. Hai facturas. Eu non sei se coñece como o sistema. A ver. Aquí recibe unha subvención a canceira e é responsable do tratamento, en este caso, tanto dos cans como dos gatos. E nós, cando lle pedimos os datos á asociación da canceira, o que nos di é que en torno entre 60 e 70 gatos foron os que foron tratados e xestionados. Vale, hai facturas de decembro presentadas en xaneiro, entón, ás veces hai facturas, ás veces non. Eu creo que eso hai que tomar un pouco en serio e poñerse co tema, porque... É unha historia que se está levando ou está gestionando directamente a canceira. A canceira recolle moitos gatos, os leva directamente ao veterinario, ali os castran ou os atenden cando son atropellados gando se... E a que fai a gestión é a canceira. E o que nos dixeron que foi que se habían atendido por diversas accidentes ou castracións alrededor de 50 ou 60 gatos. Foi o que nos dixeron na canceira. E se pode demostrar. Pero que entonces agora está dicindo que hai accidentes, o sea, non está falando de castracións, é que eu dixe que habían atendido a 50 ou 60 gatos, atendido incluídos as castracións. Foi o que habíamos
dito. Pero por que non di... É que o que decía antes Gregorio, que non é unha verdade, é increíble. Pero a verdade, a verdade a dices ti que non é a verdade. E por que dices que non é a verdade? Nós temos un papel. Pero vamos a ver, si hai el papel, si queres un papel, che damos un papel. Eso foi o que nos dixo na canceira. Deme o Pero, papel. coño, antes de eso non digas que é mentira, porque deme estás ese mentindo papel. eres ti, según parece. Eu teño un papel da interventora onde di que non hai facturas. Bueno, pero Vostede di que ten un papel onde igual ten justifica. igual ten facturas a canceira. Pero mellor vostede A ver. descoñecía que quen fai en ese No, caso eu esa coñezo de xestión é a sobra canceira. esa xestión, pero a canceira canceira ten recibe unha problemas subvención do económicos. Concello de Pollo e unha das responsabilidades que ten é esa xestión tamén Claro, dos gatos. a veces son facturas pagadas polo propio canceira. Non pasan nin polo concello. Porque Pero para non eso as fai teñen o unha subvención. Concello, fainas a canceira. E outro día preguntei cantas fixo o Concello de Pollo. O Concello de Follo fainas a través da canceira. Como queres que che diga? Entonces non estamos pagando para que o faga. É que é fácil de entender. A ver, a gestión non a fai a canceira. Sí ou non? Pero se a fai a canceira non a fai o Concello de Pollo, porque a de E canceira... que na facía antes? É igual. Pero é o mesmo sistema. Eu non entendo nada. Pásenos a copia deses datos, entón. Pois, o que pode facer, si quere, porque me parece incluso unha falta de respeto hacia a Asociación da Canceira, Claro. son datos deles que están demostrados, Claro. se lle pide un informe a Canceira, que lle remita a Canceira a propia asociación. Ese lle manda sin ningún problema, quero Non dicir. pasa nada. Moi ben, pediremos. Oye, é decir que minto me parece excesivo. pouco eso. A ver, aí creo que te pasaste un pouco, desde o meu punto de vista. O vídeo está aí. O vídeo sí, pero os datos están no outro lado. Vale. Sabes? E a mí me parece un atrevimento que acabas de decir. Claro. Me Non os parece. deu. Xa. Non os deu. Máis preguntas? Sí, eu teño unha pregunta. Quería saber por que motivo non se... Bueno, para situalo, en Combarro hubo uns vertidos que estaban provocando diferentes... Sí, sí, cara a usted. Estaban provocando, bueno, cheiros, bueno, hubo vertidos, concretamente tamén estaban na zona da praia do Padrón e queríamos saber por que non se sinalizou ou se pechou esa praia, se que tomaron algunha medida por parte do goberno. Eu lle pido dúas cousas. Primeiro, que sexan serios, porque, é dicir, eu creo que cando... Sí, non, por eso mismo. E a resposta vai ser moi seria. Sí, moi seria, porque aparte... Pero non xulgar pregunta. No, porque igual a temos que denunciar. Denunciar a que? A vostede, pola afirmación que acaba de facer. Eu estou preguntando. Vale, Eu pois- estou preguntando. Non, usted fixo unha afirmación. Non, vostede, Cuidado vamos a co ver. que dixo. Eu estou preguntando. E para preguntar, o primeiro non se poña nervioso. No, Eu estou nada, preguntando, para preguntar fago unha exposición. Vostede como alcalde, que o representante do concello desta corporación, o primeiro que tiña que saber é que non o de amenazar non está ben. Non amenacía Iso a nadie. creo que non está ao nivel dun alcalde de Pollo. Eso xa o para que empezar. vostede fixo é facer unha... Eso para empezar. dixo vostede- Se vostede me quere denunciar, denúncieme. Vaya, o camino xulgado seguramente que xo sabe. Outra cousa, eu veño aquí a preguntar unha cuestión que preocupa aos veciños de Combarro, unha cuestión que ademais veu publicada na prensa e lle digo, en base aos vertidos que se deron en Combarro, se vostede me di, é mentira, non os hubo, moi ben, No, diga. pois infórmeme vostede No, aquí, dixo, espere, porque non se pechou a praia. non lle dé a volta, No. infórmeme vostede aquí, que para iso yo estou preguntando e para iso o alcalde, dígame, mire, non hubo vertidos, está vostede equivocada nesa afirmación, pero non amenace, conteste No. vostede con coherencia. Entonces, eu pregúntolle, si realmente foi así, e vostede agora terá a oportunidade de contestar, si realmente foi así, é certo, se non é certo, diga vostede, porque como non temos información do goberno, por iso yo teño que preguntar, porque non temos ningunha información. Se a tivéramos, seguramente que xa non lle preguntaría. Ben? Entón, si foi certo, eu lle pregunto por que non se sinalizou ou por que non se pechou esa praia. Si é certo. Si non é certo, e non existen vertidos, hoxe, esta mesma mañán, preguntaron, o Partido Socialista preguntou ao concelleiro, e o concelleiro afirmou que efectivamente se estaba traballando, e, bueno, se pode recoller na acta que houbera cheiros e houbera diferentes problemas en Combarro, co cal existiu un problema. Agora, a miña pregunta é se realmente foi así, porque non se tomaron medidas. E se non foi así, pois dígamo vostede. Rematou? Sí. Vale. En primer lugar, o mismo día que con pouca responsabilidade e seriedade unha asociación fai unha denuncia pública nun medio denunciando un vertido, resulta que ese mesmo día chega o resultado da praia do Padrón e dá acto. Ben, logo, nós non vamos a pechar unha praia cando o mesmo día
que de forma irresponsable un colectivo e de forma con interés político, porque, sin embargo, saiu o día seguinte ou os 2 días un vertido no Concello de Pontevedra e esa asociación non se pronuncia, se pronunciou en Pollo cando realmente non existiu un vertido directo e lle explicaron a mañán o que existiu. E ese mismo día que sales na prensa, en este caso, ven, e o pode comprobar, porque nos lle damos acceso sin ningún problema ao registro do Concello, vostedes non lo prohibían, lle damos, e chega o resultado de que na Praia do Padrón, en este caso, os resultados son adecuados. Que sucedeu, en este caso, na zona do Padrón? Como xa ven sucedendo durante nos últimos anos, sobre todo cando empeza a época fuerte, pois empezou a haber unha serie de cheiros e unha serie de atascamentos na Tuaxe. A modo de prevención, se decide para que non suceda o ano pasado é facer esas limpiezas e se mantén un contacto directo cos veciños e cos hosteleiros. Eu chamo directamente aos hosteleiros, e pode preguntar directamente, está cheirando, ou se sí, ou se non, veciños que están máis próximos nos din, mira, que hai un, en este caso, rebosa algo na arqueta, logo, se fixo unha limpeza de prevención para desatascar esa tubaxe. Antes de empezar eses traballos, o alcalde, en este caso o que lle fala, chama tanto a cofradía como a asociación de mariscadoras para decirlle e advertirlle, mire, vamos a facer unha limpeza, é dicir, van a haber maquinaria na propia praia, se vai a facer unha actuación de limpieza, sobre todo de prevención, para poder, en este caso, facer esa limpieza. Que, en este caso, que non quita que mañán poida haber un vertido, pero que me parece un pouco irresponsable, sobre todo hacia as mariscadoras, que están nun ano complexo e complicado, e hacia o turismo e hacia apoio, é facer afirmacións do tipo das que se fixeron, cando de momento, hasta ese momento non era así. O que máis, lle repito, o mesmo día que o resultado, en este caso, nos aparecía o resultado da Praia do Padrón e daba un resultado adecuado e apto. Logo, non vamos a pechar unha praia, en este caso, cando o resultado é adecuado e apto. Cando o resultado desa praia ou de Campelo non viña coas condicións adecuadas, se puxo un panel de non recomendado baño, é dicir, o que nos obliga a lei. Non teña nin dúbidas, por iso eu digo, é dicir, non se pode facer afirmacións do tipo de por que non pecharon a praia? Pois non se pechou a praia porque non era obrigatorio. Como vamos a pechar unha praia se non se cumplen as condicións para pechar? Logo eu o que pido, porque nós actuamos con total transparencia e poden consultar, chamamos ao patrón maior da cofradía, a presidenta das asociacións de mariscadoras e incluso nos puxemos en contactos cos organizadores do Armadiña para decirlle, mire, vades a ver un dispositivo que está aquí e a modo de prevención, sobre todo porque o que non queríamos é que na propia ponte tuveramos o que pasou ano pasado, que se atascou a tubaxe, reventou e etc. Pero se en algún momento fose necesario pechar e os resultados desen así, lle podo asegurar que non teña as dúbidas que se vai a facer. Porque o ano pasado, nos voluntariamente, sin ter por qué, pechamos esa playa. Voluntariamente. Chamamos a sanidade, puxemos en contacto e demos a orden e fomos felicitados por eso, por pechar voluntariamente esa praia. E se o temos que facer, o vamos a volver a facer. Ben, eu agradezco a contestación. Eu creo que, bueno, que exercer o dereito democrático que dá a preguntar e poder informarse, non creo que vaya en contra dos intereses de ningún colectivo. Ao contrario, vimos aquí... E estou seguro que no teu caso, e estou seguro que a tua intención non é decir para nada que preguntamos, perjudicar pero o que non entendo que me digas, por que non se pechou a praia? Vale, pero nos, como comprenderá, nos en base as informacións ao que nos chega, vimos aquí e preguntamos, porque se efectivamente dera non acto, pois queríamos saber por que non se pechara. Vale, vostede di que foi acto, ben, bueno, pois temos a información, que non a tiñamos, entonces agradecemos que se facilite, nada máis. A mañana pregunta hacia unha contestación diferente. Non dixo que fora prevención, que houve un problema, non como ano pasado, pero que se subsanara. Pero sí que houve un problema, non foi unha prevención. Mira, voy a decir, mira, simplemente para transmitir o que non, mira, a analítica chegache 3 días despois, mal podía nese momento estar despois non dá. Nos vamos a transmitir, decir, eu vou dicir textualmente o que nos transmite a empresa, nos di se podría perfectamente non facer, decir, o intentar desatascar, podría ao mellor durar todo o verán, pero ao mellor, a modo de prevención, era mellor, porque o que existía era non estaba tapiado, é dicir, logo o que nos recomenda, é dicir, pode pasar o verán e non pasar nada, pero ao mellor por prevención é mellor facer esa limpeza e foi o que se fixo.
tendo o ano pasado era claro que tenías que facer, o deberías. Pero sin embargo, é dicir, hasta ese momento os resultados que daban non estaríamos obligados, pero por prevención se fixo. Máis preguntas? Sí, sí. Buenas tardes a todos e todas. Traemos hoxe a este pleno un rogo para o Goberno, dado as datas nas que xa nos atopamos no medio do verán, que por favor se execute o plan de tráfico para a zona da beira da praia na zona de Raxó, para sobre todo a tranquilidade dos veciños e das persoas que nos visitan nestes días nesta parroquia que, ahora que xa están rematadas as obras e que xa, se fixo esa inauguración, que se faga verdadeiro ese plan de tráfico que todos estamos esperando. Gracias. En un rogo, se me permite como dato, decir, eu creo que se aminorou os vehículos tanto en Ramón Encinas como na Avenida da Praia en máis dun 70% máis, é dicir, incluso máis, é dicir, da minoración de vehículos. Eu creo que todo o planteamento que se fixo de tráfico creo que está funcionando ben. Entonces hai un plan de tráfico, porque non somos coñecedores del. Hai unha sinalización adecuada e se está levando a cabo. Sí. Bueno, pois non puden apreciar o mesmo, por eso igual había que facer unha posta a punto dese plan de tráfico. Eu non sei o que apreciou usted, eu vivo na mesma carretera, é dicir, e lle podo asegurar que funciona e lle podo transmitir tamén o dos propios veciños, é dicir. Solicitaremos por escrito ese plan de tráfico. Me parece moi ben. Gracias. Si, eu tiño un rogo. Sí. Pero antes de formular o rogo quería saber quen é a persoa responsable da Consellería de Transparencia e Participación. Quen é o responsable desa área no actual goberno? Participación. E transparencia tamén, sí. Nos como grupo municipal queríamos facer un rogo porque nos ven sucedendo, neste último ano ou ano e pico xa de goberno, nos temos encontrado con numerosas dificultades, demoras, tardanzas, todas as veces que temos pedido accesos a varios expedientes. En algún dos casos temos tido que solicitalo tanto nas comisións, facendo rogos reiterados, como por escrito, por sede electrónica. Neste caso en concreto, fai 15 días solicitamos un acceso a un expediente, se nos respondeu con un decreto de alcaldía dicindo que tiñamos o acceso ao expediente a través da plataforma de Xestiona, e unha vez que quixemos acceder a ese expediente a través de Xestiona, nos responde o sistema dicindo que non temos acceso ao expediente. Naquel mismo momento volvemos a través da sede electrónica a registrar un escrito pedindo un acceso efectivo a ese expediente e seguimos sin ter acceso ao expediente, así que aproveitamos o pleno municipal para facer un rogo e pedir que como membros de un grupo da corporación e como un dereito que temos para poder realizar a nosa labor de control e de fiscalización ao goberno municipal, que nos facilitedes, por favor, cando así o solicitamos, o acceso a aqueles expedientes ou información que solicitamos porque nos ampara a lei e temos ese dereito. Gracias. Vamos a ver, en principio, todas as veces que me se solicita, é dicir, a última vez creo que se presentou ás 9 da mañán e a unha xa estaba trasladado, é dicir, se houve unha incidencia cun expediente, nos decides que a lei, preguntamos... Sí, naquele mismo momento contestamos a través da sede electrónica con unha nova solicitud de unha instancia xeral, dicindo que a través de Xestiona, unha vez que tentas acceder, a resposta é non teñen permiso para ver o expediente solicitado. Entón, seguimos sin ter acceso. Xa digo, dicir, a última vez que creo que foi pediste... Porque además tiñamos 10 días de prazo para poder acceder a ese expediente, que decir, non... Non hai problema, decir, como se hai que incrementar. Decir, eu creo que a última vez que solicitastes pediste as 9, creo que a unha estaba ao servicio económico, Loli, se me había pasado o expediente para firmar, para daros acceso, creo que era un expediente dos reparos que habíamos feito, se vos dou acceso, decir, non sei se quedou algún... En concreto eran as facturas aprobadas por decreto que non pasaran pola Xunta de Goberno. E ese o que tendes problemas?
Sí. Vale, pues nada, preguntamos e punto, es decir, sin ningún problema. Bueno, e queremos estender o rogo pois, sempre que solicitamos acceso a un expediente ou a información que non se tarde tanto, porque despois, unha vez que se nos facilita, pois xa non ten moito sentido, pois, por exemplo, ter acceso ao expediente dos magostos do ano pasado, pois no mes de maio do ano seguinte, non ten xa ningún sentido. En ese sentido, es decir, todo o que ven, coa seguridade que non lo presentan, que se firmen, e se hai algún que algunha vez queda cun problema, pois avisar sin maior problema. De acordo. Sí. Eu quería facer unha pregunta. No anterior mandato viñamos traballando con Aguas de Galicia, supoño que o responsable de obras. Con Aguas de Galicia, bueno, hubo unha serie de auditorías da rede de saneamento, hubo unha serie de traballos, e chegamos á conclusión de que era necesario mellorar os bombeos de A Seca e San Salvador en Áncar coa conexión con Lourido. Se estaban redactando os proxectos e o máis avanzado era o da Seca, non? Era un pozo de tormenta con maior caudal, con capacidade de acumular nese pozo de tormenta sin necesidade de que este funcionando o motor durante tanto tempo, aumentando a capacidade de bombeo, aumentando un sistema de eliminación de olores, unha tecnología moito mellor que iría na zona da Seca. Entón, queríamos saber en que fase, como se atopan esos proxectos que estaban, como digo, sobre todo da Seca, prácticamente concluindo. Vai dirigir a mí ou ao señor alcalde? Sí, a persona responsable que vostede, entende? Bueno, responsable, o directo é o alcalde, como usted queira. El penso que ten máis información, se el quere, que yo traslade el. Cando eu estaba no teu sitio, sí. Vostedes exixían que respondera a persona a quen lle direccionaban a pregunta e a veces non se lle preguntaba directamente a persona responsable, senón incluso a outra e demais. A mí me dá un pouco igual, pero supoño que vostede non ten coñecemento disto. Unha cousa tamén, ao mellor hai algunha diferencia de cando estaban ustedes a cando estábamos nós. Non, hai moitas. Sí, claro. Entre elas pode ser unha destas, que cando se dicía que había 3 alcaldes, ao mellor era eso. Entende? Ahora hai un solo, nós somos delegados del, entonces el, cando eu cree conveniente, lle cedo a palabra a él porque entendo que está máis informado que a min, entendes? Nada máis, simplemente eso. A ver, o tema dos 3 alcaldes non ven ao caso, porque tú dixeches unha milonga que se inventaron ustedes. O que digo é que cando nós estábamos dese lado, se nos dirixía a pregunta e se obligaba que contestara a persona que se dirixía a pregunta. Non teño inconveniente en que conteste quen sea, pero quero dicir, para que te vexan tamén como se las gastaban ustedes. Non sei se quedou claro, senón aquí hai un solo alcalde e traballamos con el directamente. Entón ustedes... Como fala el solo? Entón usted sabe do que lle estou preguntando. Sí. Pois conteste. Sei que hai uns proxectos en marcha, as fechas de todo eso, el é o que ten un contacto directo coa administración. Entende? Entonces, el lle pode decir máis exactamente como está o tema neste momento, porque seguramente teña máis información máis fresca que a min. Eu podo telo a mellor unha semana, el pode telo a mellor desta mañán. O concelleiro de área terá que estar ao tanto de todo o que pasa no seu servizo, digo eu. Claro, eu estou a tanto de tal, pero entendo que a veces está máis el porque é así, entende? Non é de outra forma. Está tan ao tanto que coa propia empresa estuvo na zona e nas visitas. E voulle responder moi fácil, é dicir, sabe por que vostede pregunta? Porque sabe que está na casa o convenio para firmar esa actuación. Por eso pregunta. Porque quere justificar xa todo estaba feito. Non, é dicir, o convenio se vai a firmar, é dicir, o noso secretario se incorporou hoxe, é dicir, estuvo este mes de vacacións e demais, pero no próximo mes o convenio desa actuación vendrá no mes de agosto para firmar 90% en este caso, aportación da Xunta de Galicia Portos e o 10% do Concello de Pollo. Me alegro moito. Por eso pregunta, porque sabe que se vai a facer realidade unha obra máis que vostedes non foron capaces de facer. Non, unha obra que outra vez. Sí, de todo, dixaron. En calquer caso. Sí, claro. Por eso preguntaron. Preguntan porque sabe que xa está no forno para sair, por eso preguntan. Neste caso casualidade. Sí, casualidade, sí. De verdad? Sí, claro. De verdade que casualidade. Pois fixe esa casualidade que seguramente miraron ao concelleiro de obras xa na Seca, facendo medicións, claro. Sí, sabe de sobra, é dicir. Xa, fúmeno.
no próximo pleno miramos se é fume ou se é outra lección de facer realidade o que vostedes non foron capaces de facer. A diferencia son os feitos. E a pregunta de hoxe justifica eso. Como vostedes saben que está xa a puntiño de sair, é dicir, saben que estaba xa para vir este pleno, pero repito, se incorporou porque ten dereitos, non, son moi listos, non, é dicir, aquí se actúa con total transparencia, é dicir, nosos convenios non se escondemos, entran e todo o mundo e todo o mundo sabe que están na casa, é dicir, logo o convenio de 90-10, sabe todo o mundo que está aquí, sabe incluso que nós fixemos unha serie de alegacións para as aportacións, cambialas e cambiar o orden de aportación e demais, e vostedes, home, saben de sobra ou deberían saber co que se traballa na casa. Logo, como saben, por eso preguntan, non, aquelo que fixeron, non, é dicir, ainda vai vir a este pleno o mes de agosto a firma dese convenio. Quedoulle todo feito, alcalde? Sí, todiño, sí. Increíble. A ver cando empezan a facer algo propio. Claro. Moi ben. Bueno, moi boas tardes. Bueno, despois desta bonita tertulia, quería facer unha pregunta, pero a verdade é que non sei a quen lle preguntar. Non sei se cerrar os ollos, é dicir, ali. Entón, eu firmaba todas as facturas. Eu firmei todas as facturas que quixen. Que quixen. Con respecto a eso vamos a tomar medidas. Que vostede difame cando ten na casa o que ten. Sí. Vale. Non, é unha falta de respeto a un compañeiro. É unha falta de respeto a un compañeiro seu de partido. Eu vou ser máis elegante. Eu son máis elegante e debería ter cuidado con iso. Elegantísimo. Non me meto no, entende? Debería ter un pouquiño de respeto, polos seus compañeiros. A miña pregunta vai para o concelleiro de Medio Ambiente, si eres... Non, sempre non pregunto a todo o mundo, pero a ti tamén, a vostede tamén. Non sei se é vostede, vou facer unha mini pregunta, se leva vostede a limpeza das praias. Sí. Entón acertei. Vaime contestar ou vaime dirixir ao alcalde? Non, contesto cheo. Si a pregunta non é moi clara, Tiñamos algunhas queixas, nos sorprendía de algúns veciños con respecto á limpieza das praias, e a verdade que estábamos un pouco sorprendidos, e entonces puxémonos a mirar un pouco que pasaba, e nos demos conta de que os fins de semana só funciona un limpia praias, o outro está parado, co cal, obviamente, un limpia praias non dá para limpiar todas as praias do municipio, e hai varias praias que en fin de semana quedan sin limpar. Quería saber, pois, un pouco a que se debe e se se está tomando medidas con eso, tendo en conta, pois, que estamos tendo bo tempo e que o fin de semana, obviamente, a fecha na que máis xente acude aos areais, non? Acabache a pregunta. Perdón? Si acabache a pregunta. Sí, eu creo que sí. E agora me vas a deixar contestar. Ainda non empezou a contestarme. Bueno, pois, non ves, xa me estás... Mira, vamos a ver. As playas se van a limpiar todos os días, excepto, lógicamente, os fines de semana, que van menos hai personal, e despois os sábados, ao mellor vai un limpia playa solo. Se é necesario e vemos conveniente que vaya outro turno a reforzar, se limpia. E agora que tens que decirme que playas están sin limpiar o fin de semana. Dime unha. Non me gustaba decir cales sí e cales non, por non enfrentar a veciños, que ao final diste, pero se queixan veciños, eu non vou decir as playas... Pero dime un veciño que se queixe, que vamos a falar con eles, porque se non me falas a playa... Non hai veciños que se queixan, eu non lle vou a numerar as playas porque vostede, se é concelleiro de Medio Ambiente e da limpieza das praias, xa ten que saber perfectamente cales se limpan e cales non. Xa non me tiña que facer esa pregunta. Eu xa sei cales son, non yo quero dicir, pero o problema é que ele non sabe cales son as que non se limpian. Ese é o problema. As playas se limpian absolutamente todas. No, acabas de decir que o fin de semana non. E eu me gustaría saber con que criterio... Espera, con que criterio, a raíz da túa resposta, con que criterio se determina se está ben ou se está mal. A marea sube baixa todos os días e se está mala de Raxó tamén vai estar mala de Lourido. Entón hai que ir a todas. Hai que ir a todas. Non se pode decir ás 7 da mañán chamar a xente e dicir, no, vente que hoxe hai que coller o limpia playas. Eso sabe o que é? Mala xestión e mala planificación. E xa obvio, xa me dou enterado porque xa non sabe cales son as playas que non se limpian, que eso me preocupa bastante máis. Pero vamos a ver, non sei para que me preguntas se te estás contestando a ti mismo. Se non me dixes falar, non te vas a enterar. Me dixes falar ou non?
As playas se limpian habitualmente todos os días. E o fin de semana, cando hai menos personal, e sobre todo os sábados, os domingos sabes que non limpiamos playas, non sei se sabes. Por lo menos ahora, antes non sei se limpiaban, ahora non. Entonces, independentemente o estado que está o fin de semana ou sábado, se recurre, se non chegan e se hai playas sin limpiar, se recurre a máis personal e se limpian. Lógicamente, as playas non vamos a ir por ir, vamos cando hai unha necesidade de limpieza. Se non hai limpieza, nos quedamos na casa e o personal se queda na casa. Non vamos a ir por ir, pero cando se necesita, van, sabes? O mellor, cando estabas ti non se limpiaban, ou se acumulaba ali a maleza. Pero ora, cando hai un problema nunha playa e hai necesidade se limpia, se vai incluso o domingo, se é necesario. Ora, ir por ir non vamos, lógicamente. Non sei se queda contestado ou non. Cando estaba eu, íbase houbera ou non, porque había que limpialas. Bueno, sempre hai que limpialas. Claro, lógicamente, que limpias areas. Se non tens que limpiar, que facías logo? Gastar os cartos. A marea sube baixa, sempre hai que limpiar. Home, claro que sube baixa. Ese de sempre. Sempre. Pero entón, se sabes de algunha que esté sucia, mo dices. Porque eu cobro como a ti, eu non teño sueldos, non sei se sabes. Entón, estás obligado a decirme, mira, aí hai un problema nunha playa, e mo dices, e vamos, sin ningún problema. Se é un domingo, vamos un domingo. Entón, non sei se quedou claro a pregunta. E se tes algunha playa que está sucia, mo dices. E se algún veciño te protesta, tamén mo dices. E ya arreglamos o problema. E non sei que problema... Insisto, non sabes que playas non se limpian. Están todas limpias, pero cando vai dices, cando sabes eres ti. Sabemos os concelleiros da oposición que lle fan fotos ás playas, se claro. en internet. Sabemos cando lle fas fotos e cando non. Cando lle vas a facer fotos, claro. Sabemos cando lle fas fotos e cando non. Cando lle vas a facer fotos. Andades tras de nós o fin de semana. O día que facéis bueno, mira. Porque velas nuas páxinas e pensas que somos nós. Pensas que somos nós. Que vos miran os veciños. Podemos quitar unha foto na playa tampouco. Que vos miran os veciños. A ver, eu estou preocupado que non se contestada, perdón. Máis preguntas. Ese é o traballo noso, fiscalizar. Decir que vostedes fan mal o seu traballo. A ver, deixarme falar que... Como facía vostede. Oye, eu teño que contestar o que me preguntache. Quedouche claro que che contestei ou non? Fai tempo que me quedou claro. Bueno, se che quedou claro, se queres preguntar máis, pregunta. Desde o primer día xa me quedou claro. Moi ben. Pois nada, rematou o pleno ordinario do mes de xullo.